Ola, bo día. Son Martín, son parte do equipo técnico da Escola de Participación Cidadá do Concello de Narón e hoxe queríamos vos presentar a plataforma de participación www.naronparticipa.es. Naronparticipa.es é o espazo de participación en liña do Concello de Narón. É unha plataforma versátil, innovadora e aberta ás achegas de toda a veciñanza, dende a que poder visibilizar ao tecido asociativo do Concello e dinamizar a participación cidadá. Entrando en www.naronparticipa.es poderedes achegar as vosas propostas aos procesos participativos en curso, poderedes atopar toda a información sobre os consellos territoriais, pois as actas, as diferentes convocatorias, etc. E poderedes ademais atopar pois a información máis actualizada sobre o tecido asociativo do Concello. Se ademais formas parte dunha entidade asociativa, na plataforma, poderedes crear un espazo propio para a vosa entidade, no que compartir novas, eventos e visibilizar o voso traballo. Poderedes manter actualizados os vosos datos e perfis nas redes sociais e, ademais de forma interna, poderedes facer enquisas, elaborar propostas para presentar, por exemplo, aos consellos territoriais e moitas máis cousas que poderemos ir activando. O único que tedes que facer é acceder a www.naronparticipa.es e cos vosos datos persoais xa poderedes rexistrarvos na plataforma e dende aí crear un espazo para a vosa entidade. Se tedes calquera dúbida, como sempre, contactade con nós na Escola de Participación, ben no correo electrónico escolaparticipación@naron.es ou ben no teléfono 603 865 413 e tamén nas redes sociais en Facebook e en Instagram. Naron participa para vivirmos mellor.